Despois da extensa e prolífica explicación que fixeron os compañeros Serafín e Antolín, é bastante complicado meterlle o dente a todo o que significa reforma laboral, porque o explicaron casi minuciosamente. Eu simplemente quería expoñer tres ideas. A primeira idea é a idea de que nin estamos derrotados, nin isto é o fin do mundo. Esta situación e estas modificacións que se fixeron da reforma laboral non é a primeira vez que se fan neste país, non é a primeira vez que se fan en Europa, nin é a primeira vez que se fan no mundo. Isto non deixa de ser unha copia, un corte e pega que se fai ahora nos ordenadores, nos programas informáticos estes, do que fixo Margaret Thatcher no seu momento en Inglaterra. E ali, durante un montón de tempo, durante anos, se estuvo peleando porque se modificaran esas condicións tan regresivas que lle querían impoñer aos traballadores ingleses. E fundamentalmente, en Inglaterra se atacaba as organizaciones sindicales. Será a segunda gran idea, unha idea que quero aportar aquí. As organizacións sindicales somos unha ferramenta, somos un instrumento, temos que ser esa ferramenta, ese instrumento que sexamos capaces de parar estes abusos tan agresivos e tan violentos que nos están a facer. A CIGA o ten demostrado ao longo do tempo, na negociación dos convenios colectivos e en todas aquelas problemáticas que foron surgindo ao largo do tempo e que fomos capaces de darlle respostas. Unhas veces con moito éxito, outras veces con menos éxito, pero sempre estivemos dando callo en frente e confrontándonos a quen faga falta. E en este momento, ben como decía Antolín, que non sei se está influenciado porque hoxe o 23F, non sei se vos acordades, con un golpe de Estado fai 30 e pico anos, ou mellor algún dos que estades aquí sodes moi novos e non vos acordades, pero algún si nos acordamos, fai 30 e pico anos hubo un golpe de Estado e ese golpe de Estado fracasou igual que ten que fracasar esta medida. Na Edad Media se utilizaba a Iglesia e a religión para decirle ás clases menos pudentes, aos campesiños, aos que non tiña nada, de que desde os púlpitos, desde as iglesias, de que era así, nos tocaba vivir así, nos tocou vivir na pobreza e que morrendo, únicamente morrendo e sendo pobres e sendo sacrificados e non tendo nada, cando chegaras ao ceo terías o paraíso. E para iso utilizaban esos púlpitos, as igrexas. Aquí están utilizando outro tipo de púlpitos e outro tipo de igrexas porque os tempos avanzaron, que son os medios de comunicación e son os tertulianos. Os medios de comunicación continuamente nos están dicindo de que isto é inevitable, de que isto non sei que, de que vivimos nun paraíso, de que non hai outros sitios millores que isto. E é mentira. Eu hoxe, cando viña para aquí, escoitaba de que hoxe en Bruselas van a cambiar xa as medidas que do déficit público que tiñan que ter os estados. E xa se reconocía de que non iba a haber resultados positivos, o sea que 1,7% ou 0,9% que tiña que chegar o goberno español, o Estado español, para que non entrar en recesión, que xa se iba a pasar, que ora xa íbamos a ter unha recesión dun 1 e pico ou un 2%. Bueno, para non enrollar, que significa isto? De que toda esta política que estaban facendo, de que non se podía, hai que conter o gasto, hai que privatizar a sanidade pública, hai que privatizar non sei que, hai que privatizar, quitar, en este momento se dan de conta de que con eso non levan a ninguna parte e agora nos dicen que hai recesión. Vamos a ver que medidas nos poñen. Vamos a ver que medidas nos poñen para que o consumo vaya pouco a pouco aumentando. E para finalizar, eu creo que debemos de coller fortaleza, temos que cargarnos de argumentos. Vamos a editar desde a Central Sindical un montón de información para que teñades espírito crítico diante deses compañeiros e compañeiras
que nada máis que se fían do que dice Belén Esteban ou non sei quen da televisión, deses compañeros que non mira máis alá do seu ombligo, vamos a demostrarles con datos, vamos a demostrarles con información de que sí temos alternativas, sí temos solucións para mudar, para cambiar esta situación. E con respecto a Unidad de Acción, cos outros sindicatos, temos que decir que nos temos convidado a outras centrales sindicales máis pequenas, como CGT, CNT e CUT, a que veñan con nos a esta folga, será o día 29. Nos gustaría que puderan vir Comisión Obreira UGT. Sinceramente, isto é unha opinión personal que non teño contrastada, pero sí que me dá a experiencia de que esta xente, ahora, cando se empece estes sindicatos, cando se empece a tramitar no Parlamento Español algunhas reformiñas, e en vez de 20 días en 12 meses, sexan os despidos, lle den 20 días en 13 meses, ou que lle quiten o tema de que a negociación colectiva, en vez de ser de empresa, poda ser provincial, ou non sei que tontería, van a sacar eso como si fora un gran logro e que xa non é necesario salir á calle. Compañeros e compañeras, a nosa decisión